Volven as bolsas a deportistas Juan Lampón Outeiral dotadas de 1.500 euros e que serán destinadas a sete ies do Barbanza. Co objetivo de lembrar ao alumno ben querido e cun modo de vida apaixonado do deporte, regresan as bolsas a deportistas Juan Lampón Outeiral do ies da Pobra do Caramiñal. A beca está dotada con 1.500 euros que se repartirán en seis bolsas de 250 euros. Enorgullecémonos moito de poder ser anfitrións dun acto no que a familia de de Juan, pois eso fai fai un donativo mmm, totalmente de xeitar turista que mmm, bueno, está beneficiando un montón leva moitos anos beneficiando un montón de de alumnado, vale? E con este acto e con esta beca, pois, eh, tanto o centro como a familia de Juan queren un pouco premiar o, o esforzo académico, o esforzo deportivo de, de moitos de vos, vale? porque eh, son cuestións que non sempre son fáciles de combinar o que a, a, a excelencia o rendemento académico co deportivo. Eh, Juan era un exemplo desta, desta idea porque foi un, un alumno exemplar. O alumnado do IES da Pobra do Caramiñal, Lelia Doura, número 1 de Ribeira, A Cachada, Espiñeira, Praia Barraña e Félix Muriel poden obter estas bolsas destinadas a material escolar, deportivo ou cultural. No caso do alumnado de segundo de bacharelato, custe poderá ir destinado a pagar a matrícula da universidade. A beca Juan Lampón foi creada por Dolores Outeiral e José Lampón en memoria do seu fillo Juan falecido no 1995 nun accidente cando participaba nunha regata. Recórdaselle como un deportista namorado do deporte. Eh, era un enamorado del deporte, era parte de su vida. Entón, creo que esa é es outra cosa que deberíais empezar a intentar descubrir. A veces parece que non me gusta el deporte porque se asocia de deporte a esforzo, titánico, non sei sé que. Deportes hai moitos. Ir cunha tabla de windsurf é un deporte, bailar en unha sala de aeróbic é un deporte, eh, cualquier cosa que implique movimiento e tenéis moitas opciones. Tenéis teatro, tenéis non sé que. Ele coxe as que le gustaba a ele. Por que non buscáis as que os gustan a vosotros? O prazo de presentación de solicitudes estará aberto a 31 de marzo de 2023 a través do correo ies.apobra.caraminal.edu.xunta.gal No mesmo, deben incluir o currículum deportivo coa xustificación de méritos.